Estamos aquí pechados representantes de todos los sindicatos da área pública y fundamentalmente traballadores da sanidade no Hospital Xeral de Vigo como símbolo da agresión que está sufrindo todos os servicios públicos neste país, cas políticas do Partido Popular, tanto desde o Goberno Central como desde o Goberno da Xunta. E especialmente hoxe o facemos aquí porque hoxe hai unha manifestación convocada pola Plataforma Só Sanidade Pública pola Xunta de Persoal da Área Sanitaria de Vigo en defensa da sanidade pública e especialmente contra as mentiras, o retraso, a privatización do novo Hospital de Vigo. O novo Hospital de Vigo está sendo un símbolo do que están a facer ca sanidade pública, privatizando, recortando, precarizando postos de traballo, recortando servicios á cidadanía. Eso que están a facer ca sanidade pública, que se manifesta claramente o que está pasando co novo Hospital de Vigo.